miña parada agora no termómetro va a ser situarnos de novo, Rocío Padín, contigo aí no límite de Rebordaos, porque lembramos que estás nunha aldea onde viven 30 veciños que levan meses completamente illados porque ali non funciona nin a liña telefónica, nin o WhatsApp. Que está pasando, Rocío? Aquí, como vos dicía antes, é o único punto, estamos no límite de Rebordaos, onde temos algo de cobertura para poder emitir. Aquí estamos para que nos entendades sin nada de todo que teña que ser a liña fixa. Pois non hai teléfono fixo, non hai internet, non hai fibra, non hai a televisión. Temos televisión, pero a de toda a vida. A televisión con todos os canales non a temos. Pero que para máis reviravolta é que a telefonía móvil vai moi regulín. E claro, esta é unha situación que nos agrava, porque vivindo no rural e vivindo con xente que está enferma, bo día Antonio, precisamos que nos avise médico. Pois claro que nós estamos, cada pouco temos que avisar, avisar aos fillos, cando nos mandan do hospital, un mensaje, eso para os médicos, estamos indo cada pouco tempo. Porque a súa muller, recordamos que, bueno, pues está a sufrir agora... Eso. Está a sufrir un cancro e precisa estar... Precisa, sí, que hai que estar pendiente desas cousas. Estamos como cando éramos chavales, que non había nada desas cousas. Mas que volvemos ao pueblo de un siglo. E ten que vir a súa filla a avisala. A avisar, o fillo, un deles, avisarnos para comunicarnos o que temos que, cando temos que ir aos médicos. De feito, hoxe teñen un TAC, non? De feito, hoxe temos que ir facer un TAC, agora ás 4 da tarde. E así que... E ten que avisar a filla, porque aquí as mensaxes tampouco chegan. Non chegan, mandanlle a buxa, chega dentro de 2 días, ou perdes a cita, e despois é un problema. É un problema porque non dá chegado a tempo. A única forma que temos ao mellor de chegar a enterarnos de algo é a través dun teléfono móvil. Claro. Pero E tens que salir da casa e ir poñerte un sitio onde haxe cobertura. Pero usted teléfono móvil, usted sempre se manexou co fixo. E o fixo ahora non funciona. Sí. Eso, o teléfono fijo non funciona. Agora. E claro, vemos que usted enténdese ben co fijo, pero o móvil costa. O móvil non entendo. Entón, vemos que estamos completamente incomunicados. Claro. É o caso de Pura tamén. Pura ten o seu marido tan enfermo. Sí. Hoxe, onde anda? Hoxe está no hospital, porque vai levar a quimia, e tiña vez para a doutora, antes e despois levar o quimio, que achaba que ora ben. E sempre me chamaba, mira, salín a hora da doutora, vou levar o quimio, agora que non teño teléfono, nada. Teñen que poñer o número do seu fillo que vive en Lugo e o fillo vir personalmente a avisalos. Xa vedes que estamos entre papeles que din que aquí, que sí, que xa está todo instalado, pero o certo é que seguimos sin cobertura, seguimos sen teléfono fixo e seguimos sen internet. Unha situación que trae aos veciños completamente desolados. Pois non me extraña, Rocío, moito ánimo para esos veciños, porque nós mesmos esta mañá no termómetro fixemos a proba, chamamos a compañía que ten a concesión de colocar a liña nesa localidade, que non a coñecía, verdad? Adamo. Non nos contestou ninguén, aparecía o típico contestador automático e remitíanos a mandar un correo electrónico para informar da incidencia. Claro, estamos a falar dunha aldea onde vive xente maior, que levan dende marzo incomunicados, que ti chames a un sitio, A mí, personalmente, pareceme bastante vergonzoso, ¿no? Porque todos sabemos as compañías telefónicas, os cartos que poden chegar a gañar, evidentemente, a que hai pouca población, evidentemente, para eles igual non é todo rendible que podería ser, pero aquí estamos falando de primeira necesidade, e ademais eles teñen os papéis conforme xa teñen o servizo contratado, non? O sea, creo que, por favor, alguén tería que mirar por esta xente, porque o que comentaba Rocío, non? O sea, eles non poden estar pendentes de mandar un correo electrónico, dubido que esta xente teña correo electrónico, non poden estar pendentes dunha cita oncolóxica de que o seu fillo veña desde Lugo personalmente. Pero se mismo lle estaba dicindo que non sabía manexar o móvil, que el sempre se manexou co fixo. É que aquí, ademais, ten que haber unha responsabilidade. Vamos a ver, esta poboación depende dun concello. Entón, realmente, corresponde ao Concello mirar polos seus cidadáns. O sea, é que non é normal, non é asumible. Non é asumible que esta xente que non teña cobertura de liña fixa, que non teña televisión digital terrestre, que o tema incluso das comunicacións por móvil teñan que irse a outras zonas porque non teñen. Entón, evidentemente, claro, que aquí os que teñen que mirar por estos veciños son a administración. María.
Pois é evidente que hai un déficit na prestación do servicio, porque eles teñen contratado, pero o servicio non se está prestando correctamente. Eu engadiría unha variable que é a desconexión ou a digitalización da administración pública por enriba das posibilidades de adaptación dos usuarios. Sabemos que a demografía é cada vez máis lonxeva, en Galiza, como en calqueira outra parte do mundo, cada vez temos unha esperanza de vida maior, pero hai xente que todavía é analóxica ou nin eso. Entón, creo que habería que conservar para certos segmentos da poboación as comunicacións tradicionais vía correo postal, vía carta, porque precisamente estamos vendo que o servizo de atención médica ou sanitaria a este tipo de pacientes non está chegando. Está moi ben descolapsar a prestación sanitaria con consultas telemáticas, pero claro, hai que pensar que a maioría de Galiza non é urbana, é rural. Hai unha segmentación, unha despoboación en moitos casos que fainos esquecer este tipo de cousas, pero non podemos ser alleos a elas. A xente maior, como ben dís, pero tamén os demais. É dicir, ter un problema ca administración que chames Manel, que le ven dende marzo, como dicía unha muller, que teño medo de que pase algo pola noite e non poder chamar a ambulancia porque non teño comunicación e que che conteste un contestador automático. É unha verdadeira vergonza. A verdade, ainda sean, depois queremos que non se abandone o rural, que se ten que abandonar. Eu estou, por exemplo, esas persoas que están enfermas, eu ben sei que estar esperando unha chamada cando tes cáncer para unha revisión. E que esteas con ese sufrimento, que non sepas cando te van a avisar, non porque non sea a seguridade social, por non ter os medios, pero costa tanto unha antena ou levar os medios hasta ali, o que nos está descobrando a nós, nos pueblos, o que vos sobra, repartilo un poquinho con esta xente. Pois oxalá.